Vila García está somerxida estes días na Semana Europea da Mobilidade. Dende a vila levan anos apostando por un modelo de cidade na que os peóns son os protagonistas. A Semana da Mobilidade é unha oportunidade de mostrar os avances e o futuro caro que camiña a vila. Dentro das diferentes actividades organizadas ao longo destas datas, o Concello inaugurou este martes o Congreso de Mobilidade. Pois esta é unha parte fundamental que é ese Congreso de Mobilidade na que diferentes expertos en diferentes ámbitos falarán do camiño no que estamos todos os concellos. Eu xa non falaría somente das cidades, senón tamén aqueles medianos e incluso os máis pequenos están nun camiño que todos temos claro que temos que percorrer. É dicir, necesitamos unha mobilidade máis sostible, o planeta non aguantaba o camiño que tiñamos que seguir e todos estamos inmersos en esa volta a unha mobilidade máis sustentable. Dende Vila García buscan con este congreso e as diferentes actividades facer reflexionar a poboación sobre o modelo de cidade que desexan. A reflexión entre todos, porque sí é certo que todos temos xa a costume de utilizar o coche a diario para calquera tipo de actividade, de acción diaria que fagamos, pero sí é certo e falamos xa en primeira persoa, non, de que facemos as cousas non as facemos da maneira correcta. O coche deberíamos usalo para esos traxectos que son realmente longos, pero para a vida diaria, sobre todo pois en Vila García, non, que é unha cidade pequena, que os quilómetros que se fan diariamente andando pois é moito mellor asumilos pois camiñando ou en bicicleta, entón temos que un pouco cambiar esa conciencia. Por auditorio de Vila García pasaron ao longo destes días expertos relatores en mobilidade sostible. Creo que vai a ser unha oportunidade hoxe pois increíble para poder reflexionar un pouquiño pois sobre a cidade en calidade de xénero e realmente pois nesa pirámide pois da mobilidade invertida da mobilidade que realmente todos estamos a falar últimamente. Na apertura do acto, dende o Goberno de Vila García fixeron fincapé nos grandes beneficios que teñen para as vilas os espazos penalizados. Tamén lamentaron que o Salnés non conte cunha mellor rede de comunicacións para favorecer o transporte público. O Congreso celebrarase ata o venres e a entrada ás diferentes actividades e relatorios é gratuita.